Estamos hoxe aquí porque se está debatindo dentro o que lle chaman a Lei de Simplificación Administrativa. É un bonito eufemismo para unha lei que pretende reducir os prazos. Se houve un cambio legislativo importante nas nosas vidas, na nosa historia, foi aquel cambio legislativo que se dirixiu a protexer a vida, a protexernos a saúde, a protexer o medio ambiente. Con esa lei de reducir os plazos van quitar todas as garantías que nosotros xa eran exiguas, xa moitas veces nos encontrábamos con estudios de impacto ambiental que eran realmente febles e que tiñan múltiples eivas, e eses prazos ainda nos van reducir máis as garantías. Ademais, van reducir a posibilidade da participación da sociedade, de que poidamos coñecer eses proxectos, de que cando nos van a ocupar as nosas leiras, de que cando queren facer unha gran mina ao lado das nosas casas, poidamos coñecer eses proxectos, alegar, participar e finalmente facer funcionar o que sería unha verdadeira democracia. Nosotros sabemos, pola nosa breve historia, non, pero intensa, de loita, nos últimos tempos, que moitos proxectos, cando a cidadanía os coñeceu e puido intervir neles, moitos incluso foron anulados pola xustiza porque eran un verdadeiro desastre para a vida e polos impactos. Esta lei ven a reducir os prazos e ven a facer outra cousa tamén realmente grave, e é a posibilidade de que eses estudios de impacto ambiental se privaticen, non nos faiga a administración pública, senón que se lle encarguen a empresas privadas. Esta é outra das cuestións que está aquí en xogo con esta lei de simplificación, con este nome que pretende enganarnos novamente á cidadanía. Aparte desto, estamos aquí porque pretendemos un reparto de fondos europeos para cubrir as necesidades máis importantes da poboación.